que facemos hoxe este acto que o atamos agora. Días, amigas e amigos, sabedes que esta noite, despois das 12, empeza a campaña electoral tanto para a nova corporación municipal como para o Parlamento Europeo. Consideramos importante marcar este día facendo este acto que ofrecemos como uns cartazos con reivindicacións de cara a Corporación Municipal e tamén a Europa. A idea é facer un pequeno esquez teatral despois, cos ollos tapados, movernos en este círculo andando dun lado para outro, para ver un pouco como nos sentimos ou como se sinten as personas que se sinten desorientadas, incapaces de camiñar, de moverse, porque as institucións públicas non lle dan respostas eficaces para as persoas que non teñen necesidades básicas, para as persoas que están no umbral da pobreza. Despois, unha pequena reflexión sobre o que estamos facendo e por que o facer. Os nosos colectivos de carácter social creemos moito na política. Outra cousa é a política partidaria ou outras batallas. E, por tanto, estamos hoxe aquí, antes de que nos lo digan as autoridades competentes, facendo política, porque pretendemos denunciar ante a opinión pública a escasez de recursos que hai para atender a cada vez máis amplia poboación empobrecida. Sabemos que, por exemplo, en Vigo hai máis de 60.000 persoas no umbral da pobreza. A nivel de Galicia, máis de 600.000, e polo tanto esa poboación que moitas veces se visualiza, que se quere decir que non existe, que non hai personas de teito, que o Concello resolve todos os problemas relacionados cos desafiuzamentos, e sabemos o que está pasando, e polo tanto vamos ahora a facer ese pequeno sketch de que nos vamos a dar a volta todas mirando para outro lado, inda que por o plástico algo se vea, verdad? O próximo día que o fagamos hai que tener uns lazos máis negros. Nos damos a volta mirando para o Concello e ora intentamos andar todos entre todos para ver a inseguridade que se sinte cando non se ve con claridade nin o presente nin o futuro, cando non se teñen recursos para cubrir necesidades básicas, cando tens que darlle de comer ás fillas, aos fillos, cando tens necesidade de pagar a luz, cando tens necesidade de pagar o aluguer, cando recibimos unhas pensións como as risgas, as PNCs, as pensións de viudedade, as RAIs, todas estas pensións que con elas se sigue vivindo no umbral da pobreza. Entón, vamos a andar uns minutinhos todos, entre todos, a ver como andamos con esta inseguridade, movéndonos. Seguir demasiado lexos. Intentamos visualizar esa confusión, esa desorientación que teñen as persoas que cando van ás institucións públicas contando a súa situación non consiguen alguna solución, e a partir de aí non saben como poden resolver os seus problemas, e por moito que se negue ou se denegue hai unha poboación invisualizada de pobreza. E por tanto queremos decir nesta campaña electoral, tanto a nivel europeo como local, de que é moi importante cumplir as promesas electorales, que haya transparente informativo, que se escoiten os colectivos, ciudadanos, sindicatos, partidos políticos, ONGs, aínda que discrepen das personas que se atopan residindo os destinos da ciudadanía. Non pode ser
o noso colectivo, sin ir máis lexos, este ano cumplimos 4 anos e non somos quen de conseguir que o alcalde ou a concelleira de políticas de benestar social nos hayan recibido ninguna sola vez. Non nos contestan a ningún escrito. Fan silencio administrativo. E temos que decir que, aunque eso non sea un delito, polo menos é unha falta de educación do alcalde e da concelleira de políticas sociais que non nos fale, que nos ignore. Por qué? Porque discrepamos das políticas sociales que se están facendo en este concello. Para ver os nosos desexos, para ver si chegan en este día de Europa, a Europa, ao Parlamento Europeo e tamén ao Concello de Vigo. Porque tan pronto empece a funcionar a nova corporación, volveremos a estar reivindicando os dereitos de justicia social as cuales temos todas as personas desta cidade, de Galicia, do Estado español, de Europa e de outros países. E agora nos volvemos a colocar, pois do mundo, sí señor, do mundo tamén, nos volvemos a colocar no sitio que o compañero Luís nos vai a indicar, nos vai a ler o pequeno manifesto, a reflexión que fixemos no día de hoxe. En defensa da poboación empobrecida, horas antes do inicio da campaña para as eleccións municipais e europeas. O Foro Socioeducativo Ninguéns, organización sociopolítica en defensa das persoas en situación de pobreza, e cando faltan poucas horas para o inicio da campaña para as eleccións municipais e europeas, xuntámonos hoxe aquí, como fixemos hai 4 anos, para petar no corazón das novas representantes institucionais. Poñamos de corazón a nova corporación municipal e o novo Parlamento Europeo. Iniciamos este encontro cos ollos e a boca tapados como expresión de que a actual corporación tratou a este colectivo con silencios administrativos e desprecio aos nosos intentos de diálogo constructivo. Desexamos deixar constancia de que cando se constitúa a nova corporación e o Parlamento Europeo, volveremos a dar visibilidade ás necesidades e obxectivos de loita contra a pobreza. Os índices de pobreza requiren das institucións públicas pactos hacia políticas que minimicen os efectos da injusticia social. A pobreza afecta a sectores tan vulnerables como persoas maiores e desempregadas, mayoritariamente mulleres, infancia, persoas con diversidade funcional, adiccións, sen fogar, inmigrantes e refugiadas. A nova corporación municipal debería priorizar as políticas de xustiza social para atenuar, dentro do posible, os efectos da pobreza, aumentando os orzamentos, os equipos multidisciplinarios para que ninguna persoa, contra a súa vontade, viva no umbral da pobreza ou pobreza severa, garantindo que cubran as súas necesidades básicas de vivenda, alimentación, saúde, educación, lecer e acceso á cultura englobadas nunha perspectiva de xénero. A nivel europeo, todos os Estados deben comprometerse a promover políticas eficaces para chegarse a un consenso de mínimos coincidente coa Carta Social Europea e a Rede Galega contra a Pobreza, que admiten o indicador AROPE como referente. Este indicador establece un mínimo de 710 euros mensuales por persoa e 1.680 euros mes por fogar formado por 2 adultos e 2 menores. Por debaixo desta cifra, están no umbral da pobreza. Respetar a Carta Internacional de Dereitos Humanos en relación con políticas de acollimento e protección dos fluxos migratorios e refugiadas. As diferencias salariais de xénero e as actuais prestacións sociais de viudedade, rendas de integración, pensión non contributivas, rendas activas de inserción,
prestación por desempleo son tan insuficientes que cronifican la pobreza de generación en generación. Que o noso berro, a pobreza non se esconde, se combate con xustiza, pete no corazón dos partidos que esta noite inician a campaña electoral. A pobreza non se esconde, se combate con xustiza. A pobreza non se esconde, se combate con xustiza. Pero bueno, sabedes que hubo xente hoxe que non se puxo os ollos tapados precisamente porque desorientarse cando se camiña, a verdad que é moi duro. E así é como viven as persoas máis empobrecidas desta cidade. Aquí en Vigo si hai pobreza. Non nos escondemos, salimos a la calle a luchar. Llevo 6 años sin mis hijos, con una pensión no contributiva de 300 euros. No me da para casi nada. Veo a mis hijos una vez al mes. Señor alcalde, salga a la rúa. Déjenos decirle 4 cosas. La pobreza no se esconde, se lucha día a día. Pedimos viviendas sociales ya, ayuda. Ayuda para la gente y familias empobrecidas. La pobreza no se esconde,